tal? Que tal? Como estamos? Como vai? Moi ben. Hoxe quedamos con Lorena de Lolo Diseños porque vamos a recoller as alianzas de boda que lle encargamos. Pedisteisme unhas alianzas distintas que non foran nada clásicas, que foran de oro blanco e se poderan levar uns diamantes negros mellor que mellor. A ver como os parece. A ver, que chulada. Oh, non me lo puedo creer. La frase, nuestra frase, a nosa frase. Cando contamos a nosa historia de amor, era xa automáticamente imaginou e dice, xa sei o que vou facer. Un libriño como se fora de conto de hadas, e foi o que fixo. Espectacular, espectacular. No libriño, ademais, pon unha frase nosa que te quiero e te fastidias. Te quiero e te fastidias porque a verdade é que ter que aguantarme a mí vai ser un fastidio. Ai, por favor. Que chulada, As alianzas a mí me pareceron espectaculares. Un traballo perfecto. Como podedes ver, os diamantes están engastados de tal maneira que non os va a molestar no día a día, a hora do traballo, para facer o que facedes diariamente. A miña leva 8 diamantes e a de Anxo leva só un. Roboume todos os diamantes igual que o corazón. Ai, que bonito. A ver, amor, queres probalo? Sí. Axúdache para ir practicando para a boda. Vamos a practicar. A ver se te vas a equivocar. En este dedo, non? Sí, en esa man. Anxo fíxome a pedida no programa de Luar, en pleno directo. Terminamos de facer a canción de Dulce Pontes. Cando temos que marchar, Galloso non me a Anxo. Eu pensaba que había pasado algo, digo, isto tiven que ser moi gorda para que Galloso en pleno directo de Luar chame por él. O seu nome, directamente, ademais. Minuto, vai preparando. Anxo, ti es Anxo. Estaba moi preocupada, non? Porque pensei que pasara algo, porque unha vez a Anxo, en pleno directo tamén, temos os móviles sempre silenciados, pero entroulle unha chamada por aplicación de WhatsApp, empezou a soarlle. Entón, claro, pensei que había pasado algo así tamén. Digo, Galloso vai echarle a bronca por algo. Tiña moitas cousas pensadas que dicir, pero ao final no directo xa hecho o que te sae. A ver, Anxo, onde está Lorena? A máis guapa, aí está. Hola, Lorena. Hola. Non agardas nada do que vai pasar? Non. Bueno, Lorena, sabes que desde que estás na miña vida convertíme gracias a ti nun home mellorado, unha versión 2.0 de min. É o mellor que teño e por iso esta noite aquí vouche pedir que te cases comigo. Nese momento pensei, ti estás parvo. En serio que ao final o fas aquí. E hincou a rodilla como un campeón e dixen ya... Choro, e chorei, claro, chorei como unha Madalena. Bueno, claro, se lo dije a él, pero no le dije, claro que sí, idiota, fue lo que le contesté. Ese momento tan delicado da pandemia, ver a dúas persoas que queren abrazarse e narrado por Galloso foi que non se ve, pero tiña pel, se me diza. Mireina en directo, chorei como a Madalena. Eu non avisara a ninguén da familia, de feito a miña sogra, futura sogra, enfadouse comigo por non avisala. Pillou un cabreo. Eso sí que, bueno, é algo que xa creo que non lles perdono na vida, porque que non me enterei. Ao final todo saiu a pedir de boca, moi bonito, precioso e non o cambiaría por nada. Experiencia increíble donde a Sasha, desde logo.